Folla de carballo, arribada do ar, a leve fibra dos valles onde min se vén pousar. Eu son a Espiña de Toxo Arnal, aínda que teño cara de fera, nunca fixen ningún mal. Feridora, feras, mancas co teu xeito de agullas, as orellas faisen ti, eu son mol, doulle pousada aos paxaros. Teño feitura de agulla, porque así son máis delgada, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo. Pola primavera as miñas flores marelas. As miñas flores, para que saibas, son o sorriso da primavera. Os pegureiros son meus amigos. Ti non tes amigos, soñas esperta. Co meu coitel afiado firo o azul da mañá. O ar queda cortado e faise entón a claridade. Xa ollas, feras, tes un coitelo, estás armada para facer o mal. Son así, non fago mal a ninguén e quero ser a túa amiga. Imposible. Por que? Porque non. Iso non é razón. Son unha señora moi señoreada, amiga do vento e máis deseada. Eu estou no alto mundo sentada e estás no chan e non vale nada. Pamplinas. Envexa, tesme envexa, a miña acordade que cando ollo ao azul do ceo para que envexes. Eu non che teño envexa, nin a ti nin a ninguén. E non me cambio por ningunha folla de carballo. Que máis quixeras ti? Presumida. Insúltame, fáltame o respeto. A min que son unha señora folla de carballo. Non che falto nada, non sexas enredosa e trapalleira. Es ti quen me tiras do xenio. Cala famente que tes gana, frídote cos meus dentes a xeito de serra. Que medo, atrévete, abusona. Cala que te mallo. Mira que queres matar e aforar á foliña de carballo. Perdoe, señor Gardo, eu non fixen nada malo, foi ela quen a cometeu. Xúrolle que non voltarei. Cousa máis cativa endexamais vin, unha espiña feroz e ruín. Non fixen nada malo, eu nunca me metín con ninguén. Agora que te ves perdidiña, faste a mosca morta. Todas as espiñas espiñades, é verdade ou non? Eu non espiño a ninguén, son boa e pacífica. Si, imos ver, ti vas á misa? Non. Cumpres co precepto, pagas a contribución e fuches ao servicio? Non. E aínda dis que es boa? Si, é que eu non son unha persoa, que son unha espiña. Entón se son unha espiña es mala. E dalle. Sen faltar, eh? Se me dá a gana mexo por ti, para iso son garda. Si, señor garda. Ala, anda, andando, imos ao xunto do xuiz. Teña piedad de min, que non fixen nada. O único que fixen foi defenderme. Todos os criminosos sodes uns caralavadas, se non vos coñecerei eu, arreando. Como te chamas? Chámome Berenguela, o Codesto é o meu padriño, a Xesta é a miña madriña. Aínda que non sei se será ao revés, a Xesta é o meu padriño e... Iso non me interesa, respóndeme si ou non ao que che pregunto. Si, señor xuiz. Así que lle pegaches á folla de carballo, eh? Abusas de que es unha espiña feridora. A pobre folla de carballo non ten con que defenderse e ti? Eu, señor xuiz. Ti calas, eu son o xuiz e polo tanto o que fala, entendiches? Si, señor xuiz. Despois de lle acometer ferozmente a infeliz folla de carballo, aínda tes a caladura e a senvergoñería de replicarme. Eu non replicaba. Non, eh? E logo non me está a replicar a min, que son o xuiz. Aínda o negas. Estou perdendo a paciencia e non me cabrees. Como me cabrees, heiche de dar para o que vén. Eu non fixen nada. Es teimuda e aínda te atreves a mentir diante de min. Maleducada, larpeira, asasina. Clemencia e perdón, señor xuiz. Agora mudas de trégola porque te ves perdida e faste moi humilde, moi tal e eu e que sei eu. Mesmo diante da xustiza obras con torta malicia facéndote a inocente. De momento vou facer un escarmento exemplar e competente para exemplo de toda a xente. Antes de mandarte para a cadea, pagarás as atrocidades que cometiches. Voute mandar a xunto do alcalde para que che dea unhas leccións de cidadanía. A ver se sacamos algún proveito de ti, cousa que dubido. Eu son o alcalde, dono da alcaldía, e se quero déixote sen cidadanía e ademais expúlsote da cidade. Si, señor alcalde. Se me peta, mándote poñer fóra do meu termo municipal, concello ou axuntamento, como prefiras. Si, señor alcalde. Imos ver, ti estás no censo? Si, señor alcalde, estou censada como ben rústico. Ai, logo ben. Pagas o alcantarillado? Non, señor alcalde. E as. Pecho a miña bolsa e o meu bolsón. Recado diñeiro contante e cabal, sexa de papel ou sexa de metal. Quero que me pagues todos os trabucos. Comigo non valen nin mañas nin trucos. Eu non teño diñeiro. Non é. Non. E non tes quen che preste? Non. Un tesoneiro, unha navalla, un dente de ouro, unha camisa, unha entrada de fútbol. Non, non teño nada. Non, non é posible. Teño que cumprir con miña obriga e cobrarche os trabucos e impostos, ademais dos recados. Mas non tes nada de nada. Cavila ben. O único que teño é o amarelo das miñas flores. Agora non dispoño de ningunha. Teño que agardar a que chegue a primavera. Que pecado, que herexía meirande. O amarelo das flores non vale nada. Que herexía. Teño que chamar polo crego pois que desconxure este herexe. Señor crego! Señor crego! Ai, espiña de toxo, a que ollo con noxo, no poder do mal, no lume infernal, baixo a pouta de Belial, espello de concupiscencia, tullo de incontinencia, celeiro do pecado, que vas contra o mandado, sementando a guerra pola faz da terra, ven a cen, polo camiño do ben, di amén. Amén. Máis forte, máis forte! Amén. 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 Verdadeiramente, esta espiña de toxo ten o demo metido no corpo. Arrenégote, Satanás. Dios me lo perdoe. Señor, sea la parte. Amén, amén. Arrea, estou desexando perderte de vista e deixarte xa dunha vez nun lugar seguro. Non tires tanto, que me manca. Estáche ben merecido, todo é pouco para desear doar. Eu non fixen nada. Xa coñeces a trécola. Imos, que non teño tempo que perder. Teño que ir facer as miñas cuncas ao Carrezúa, ao Blusas, ao Arañeira, a onde me peten. A moitos lugares vas. É que teño moita sede. O que che pasa a ti é que és un bebo. Eu un bebo? Mide as túas palabras, que son unha autoridade. Que máis quixera? Se me deixas fuxir, douche un bocado de viño. E onde o tes? Agora non o teño. Daríacho así que me deixases fuxir. Olla que es lista, andando para a cadea. Eu non fixen nada, eu son inocente. A espiña é inocente, inocente como nave da semente. Eu son o carceleiro da cadea principal, o que custodia o rateiro, o ladrón e o criminal. Por pericona e boa prea, espiña tola e ruín, tes 100 anos de cadea ben guardadiños por min. Non entendo nada, eu non metín con ninguén. A ninguén lle faltei. Que inxusticia máis grande. Non chorabas cando lle acometeches á folla de carballo? Asasina! Estarás na cadea deica que se che pudran os ósos. Vas botar 100 anos e un día nesta cadea. Non hai xustiza, eu non lle acometín á folla de carballo, nin a ninguén. Son de natural pacífico. Aí non tes que dicir, desvergoñada, anarquista, deseñedrada, separatista. Tentabas esborrallar a cultura e a civilización. Mentícheslle ao xuíz, burlácheste do crego, non respectaches ao señor alcalde, négaste a pagar impostos e trabucos, e dis que non fixeches nada. Menos mal que para algo están os gardas e os carcereiros. Eu digo a verdade, non hai dereito ao que facedes comigo. Aí quedas, presa e ben presa, atada e ben atada. Eu vou botar un sobrtarde cos meus compadres os gardas. Ja, ja. Ai de min, que son perdidiña. Levo cadea para anos e anos. Aquí, detrás destas reixas, destes ferros, irei esmorecendo pouco a pouco, murchándome sen esperanza de voltar a ollar a luz do sol. Espiña de toxo, espiña de toxo, berenguela, berenguela. Quen me chama? Son eu, o espírito do monte, que veño por ti. Non me recoñeces? Claro que te recoñezo, mas como poderei fuxir? Teño poder para iso e para moito máis. Para iso son eu un espírito. E non darán comigo? Non teñas medo, os teus perseguidores nada poderán contra ti, nin contra min. Fóra do asfalto, eles non son ninguén. Non te fíes, teño todo medido, espiado, retratado, catastrado, contabilizado, apuntado. pasan, os animais de illas, os aires puros e vagamundos. Alí serás libre. Libre!